Onte, así que falei disto de risco, da idea esta do mito e iso de, o ser humano, crea unha nova metafísica en cada etapa, o ser humano crea as leis da natureza, e logo a natureza obedéceas e adáptase, atopei unha noticia que me deixou así toda flipada, que a conectei xa automaticamente co que acababa de falar. Resulta que uns científicos conseguiron que un rato tente beber auga crendo que hai auga. É dicir, modificaron a percepción do rato. Crearon como unha realidade na mente do rato. E o artigo dicía máis ou menos que o diminuto ser bailaba o son que tocaba a ciencia. Creo que era isto que dicía. É dicir, a ciencia tocaba un son, creou unha realidade na mente do rato, e o rato viuna como real, como a verdade. E quedei como, guau, aí o tes, é o mesmo. É exactamente esta historia de risco. E automaticamente fun dormir e xa o conectei co de Humberto Eco, co da obra aberta. E pensei quedei eu pensando, se podemos reinterpretar unha obra ou interpretala abertamente, que sería maravilloso, e que, a ver se non me aturrullo, co que quero dicir. Aínda conectei isto con Gadamer, que falei del hai uns días. A idea de tradición, eu crucei aí a Castelao e Gadamer. A tradición é un horizonte onde ti estás inmersa. Mas Gadamer, falando desta idea dos horizontes e da tradición e de non traela do pasado e poñerte diante dela para ti interpretala, defendela, senón ti vivila, esta idea, non, que conectei Gadamer e Castelao, vale, pois pensei xa tamén en Gadamer, noutra cousa que el dixo, que é a tradición é ese horizonte no que ti estás inmersa, hai que fusionar horizontes. A obra estaría feita desde o horizonte do autor. E ti terías que fusionala co teu propio horizonte. Para min ese horizonte, ti tes que ter un horizonte que ten un sentido existencial. Isto é como eu estou no mundo, esta é a forma que eu elixo de vivir. Daquela, a obra está feita desde a maneira na que o autor elixe estar no mundo, como el lé o mundo, non? Está feito desde a súa vivencia, e isto, ademais, é certo, e dígovolo como pintora, que é así. E ti, cando percibes a obra, tes o teu horizonte, e si que hai unha apertura a interpretar, e daquela sería fusionar os horizontes. E isto que si que ten un punto espiritual, non? A sensibilidade artística á hora de crear e a sensibilidade artística á hora de observar, de ler un texto, fusionar esas dúas sensibilidades. Aquí, para min, estaría exactamente o que di Humberto Eco da obra aberta. E tamén incluso esta idea que plantexa na teoría intelectualmente moi ben respecto deste Quijote ecofeminista, como se fusionan eses dous horizontes, non? De quen crea e quen recibe. Pero volvo ao rato. Se podemos crear como unha realidade, podemos modificar a percepción das persoas, e aquí viría Foucault,
e todas as ideas da microfísica do poder, e ese péndulo, se eu podo facer que algo sexa verdade, podo facer crer que é verdade, non hai horizonte. Non hai un horizonte propio. O teu horizonte propio nace dun pensamento libre, dun pensamento crítico que non se encaixa. E agora quero volver a Risco, porque hoxe xa acordei e dixo, espera, hai unha cousa que dixo Risco que tamén me encaixa aquí. Eu espero que se estea entendendo, é un pouco rollo. No relato sobre a verdade, el arranca dicindo: cando un escribe obedecendo espontaneamente un estado da alma, pasado o tempo, se un o encontra e volve lelo, abráiase de encontrar a verdade dun xeito tan doado. Isto para dicir que a obra tamén queda aberta ao propio autor. E isto tamén o podo dicir como pintora. Eu, cando volvo sobre un cadro que pintei hai 3 anos, ás veces tamén atopo aquel meu estado da alma, que ao final dá igual que sexa un texto, que dicía Risco, ca outra creación que ti fas desde ese teu horizonte, non? Desde ese estado da alma. E a obra queda aberta para a interpretación incluso para ti. E ti podes atopar unha verdade propia na túa obra. Daquela, quen o percibe, efectivamente, a obra está aberta á interpretación. Pero precisa de que haxa horizonte propio. Precisa de que nós esteamos de cara á obra con un pensamento moi libre e moi propio. Volvo ao rato. Unha sociedade onde non existe o pensamento crítico, maiormente non o hai, e cando o hai, cala, non. Onde se repiten patróns. Isto é así, o amor é isto, a liberdade é isto, a felicidade ten estes ingredientes, o éxito é isto. As persoas, como a ese rato, toman isto como a verdade. Non se cuestionan, é para min isto a felicidade, é para min isto o éxito. E eu isto tamén o digo desde a experiencia propia. Eu podo encarnar a ollos da xente o que é o fracaso. Mais eu síntome unha persoa moi exitosa no persoal, moi plena. E a plenitude pasou por renunciar a cousas que si representan o éxito, como podería ser, no seu momento, un traballo mellor considerado, con máis estatus social. Por exemplo, podemos aquí traer, tal que traíamos a Foucault, traer a Arendt. Hannah Arendt, ela diría que hai que pararse e pensar. E tamén esa idea de isolarse, non nun sentido tan estricto, mas si isolarse para ter ese diálogo contigo, para pensar, para atoparte ca túa conciencia. Daquela. Se ti poideses facer todo isto, poderías interpretar as obras facendo o que dicía Gadamer, fusionar o horizonte daquele autor, daquela autora, co teu. Pero a sociedade non é isto. As persoas están moi condicionadas polos mandados. E aquí é cando tocamos unha obra, hoxe non, nun momento onde hai unha crise do pensamento, isto é así. E hai medo a pensar, e hai medo a expresar, e o que ti pensas, e cando expresas ti estás flipada. Sabes? Como se calquera pensamento revolucionario non fose en orixe esta señora está flipada. Logo, hoxe,
tocan a obra e a ti, sen horizonte, podes coller a nova obra, ese Quijote ecofeminista, ese texto que chega fragmentado, libre do contexto, ese debuxo de Castelao, ese poema de Rosalía, é facer verdade. É caer en que o mito, que sería un novo mito, esta é a nova realidade. Como dixo Risco, en cada etapa histórica, o ser humano crea unha nova metafísica, crea verdades. Logo, ti, esa obra, poderías collela co novo significado que che dan. Que pasa cunha sociedade que fai isto, que sería o que diría Benjamin, colle a súa historia e fai espectáculo, fai algo performativo e adapta a nova verdade, isto que dixo a creadora do fanzine, coller os nosos referentes para crear discursos actuais, que en principio soa moi ben, pero que pasa cando rascas aí? Que ti podes resignificar. É unha sociedade que chegase ora a xente nova, que chegan así e collen todo fragmentado, todo na consigna, todo no superficial. Esa sociedade está máis cerca do fanatismo ca de unha libre interpretación, sí, e de fusionarse hoxe ca memoria e ca tradición, coa traxectoria do país. É isto. É un pouco complexo. E xa sei que estou metendo aquí moitos autores, pero é que tamén é para darnos conta de que a veces esta advertencia está en todos, non? Dixocha Gadamer, dixocha Arendt, dixocha Eco, dixocha Risco, dixo a Castelao. E esta idea que eu chamei ferida existencial, se vivimos nun mundo onde as persoas non buscan o seu sentido existencial, senón que compran discursos, compran símbolos de éxito, símbolos de felicidade, símbolos de liberdade, máis que nunca temos que facer o que dixo Arendt, pararnos e pensar, atoparnos coa nosa conciencia. E incluso aquelo que escribimos, aquelo que pintamos cando son eu, ou aquelo que nós fixemos nun momento, cando lembramos a propia memoria individual, igual que dixo Risco, atoparnos ca verdade. E a veces esa verdade non nos vai gustar. Que esta é a parte onde hai que ser quen de soster o propio malestar e recoñecer os erros. Daquela, a propia verdade pode ser que cando eu topo cunha lembranza non a escribín, non a recollín, mas, que sei eu, unha foto do Google Fotos de hai 7 anos estabas facendo isto e isto traime unha lembranza, poñerme de cara aí é atopar, como dixo Risco, a verdade dunha forma fácil. Non ser ratos os que nos manipulan e nos fan creer que hai auga e nós tentamos beber onde non hai auga.